do sistema. Un glitch son un glitch, un fallo do sistema. Un glitch é un fallo informático, non o sei explicar moi ben, pero é bastante divertido, porque comezan a pasar cousas que non están previstas na programación, pero o sistema funciona igual. Iso é un glitch. E eu moitas veces síntome así, non? Cara ás outras persoas que non, quero dicir, que teñan un sistema operativo neoliberal. A xente así como a min, non. E creo que pasa xusto iso. Comezan a pasar cousas que a persoa non ten previstas. E digo, cona, que pasa? E daquela, quéntase a CPU. Quéntaselle a CPU, atrasos na memoria RAM, e diría eu tamén que lles pasa ás persoas que se esforzan por encaixar, non? Que o seu avanzar na vida trata de encaixar en máis sitios. E cando chegan á miña vida, claro, están programados para iso e pasan cousas inesperadas. Non malas, eu non creo que sexan malas, pero sí que están fora, non, da programación do sistema. Un glitch é, por exemplo, o que dixo eu da tese, querer presentar a túa tese sobre a saudade e que non sexa válida, porque non ten suficientemente historia, e daquela dicir a metatese, di, queda demostrado que a miña tese é certa porque o propio tribunal está o demostrando ao actuar da forma que eu digo. Este é o glitch, sabes? E aí xa tes atraso na memoria RAM, o programa comeza a ir lento, e quéntanse as CPUs. O mundo académico é así, non? Canto máis formación, máis coñecemento, máis te adaptas ao sistema, a como está programado ese sistema operativo. E cando és creativa ou crítica, glitch, empezan a pasar cousas. E na máis, é iso.